Falamos que algo que nos gusta moito é que na radio, aparte de poñer música, eu insisto moito que as emisoras de radio, o tema de escoitar unha voz que fala de algún tema que nos pode interesar, pois é a clave para que a xente se fidelice a unha programación dunha emisora radiofónica. Falamos, como facemos cada 15 días, con usuarias e usuarios de APEN, da Asociación para Enfermos Mentais, dese centro social Sara Vázquez que temos aquí en Culleredo, ese centro nunca me acordo como é todo, centro psicosocial, de integración psicosocial e laboral, díxeno ben Sara Vázquez, que ten a Asociación Pro Enfermos Mentais. Temos de novo, e lles teño que felicitar ao ano porque é a primeira vez que lles vexo en este 2026, a Anabela, a Lidia, a Diego e a Carlos, con tertulios e con tertulias habituais en esta tertulia con APEN. Os catro, pois moi bo día, benvidos e benvidas á Radio Culleredo de novo. Igualmente. E que tal o ano, ben? Sí. Iba a decir se vos trouxeron moitas cosas aos reis como se forades nenos pequenos. Bueno, eu teño moita ilusión cando veñen os reis, e non son pequeno, o ano novo vos trouxo cousas boas ou non? Sí, A mí sí, traeme unhas boas festas e pasei un tempo moi agradable coa miña familia. Que eso, ao principio e ao final, é o máis importante. Bueno, como comenzamos a tertulia deste 2026? De que imos falar? De Venezuela. De Venezuela, da situación do mundo, ¿no? Sí. De como está o mundo revolto. E que pasa en Venezuela, Diego? En Venezuela... Diego xa suspira, Que pasou en Venezuela? A ver. En Venezuela, Trump invadió Venezuela y capturó a Maduro y se lo llevó para Estados Unidos para juzgarlo. Antes de esto ya había estado avisando, porque tenía flotas de barcos en el Caribe, y ya estaba avisando de que podía ir por tierra. Y claro, al principio él decía que iba por las narcolanchas, porque acusaba a Maduro de narcotraficante. Entonces, cuando veía una barca, la bombardeaba. Yo ahí discrepo, porque primero, no sabemos si eran narcotraficantes o inmigrantes. Y aunque fueran narcotraficantes, son seres humanos igual y tienen que ser juzgados por un tribunal internacional. No puedes matarlos así porque así. Después de esto, de un día para otro, hicieron una operación relámpago y capturaron a Maduro. Se dice que con la conveniencia de la que ahora es presidenta de Venezuela, Delcy Rodríguez. Y entonces Maduro fue capturado, ahora va a ser juzgado no en La Haya, que es donde tendría que ser juzgado, sino en un tribunal de Estados Unidos, que por supuesto no va a ser un juicio justo. Lo acusarán de lo que quieran acusarlo. Ojo, no lo estoy defendiendo, es un dictador y todo lo que tú quieras, pero tiene derecho a un juicio justo, que no lo va a tener, y al final le meterán una pena de cadena perpetua o lo asesinarán, como hicieron con Saddam Hussein. Un resumen do que pasou un pouquiño, non? E vos que tendes que decir? Porque Diego comentou todo, e vos que vos parece esta situación que se creou? Mal, pero ahora Trump quiere el petróleo, dice. Y aparte también quiere Groenlandia. Pero eso será outro capítulo, ¿no? Sí. Eso será outro capítulo. El problema es que Trump ya dijo directamente al pueblo venezolano que el pueblo venezolano le importa 3 pepinos, que lo que quiere es el petróleo. Y la gente, los venezolanos están muy contentos porque después de 26 años de dictadura del chavismo, pensaban que se le habían librado de eso, de la dictadura, y yo creo que mientras no haya unas elecciones democráticas y pueda participar Edmundo González y María Conchita
como era? Machado. Corina Machado, perdón. No habrá una democracia real, porque Trump simplemente intentará que se mantenga el orden por medio de un gobierno títere, que es el de Delcy Rodríguez, y mientras tanto está esquilmando el petróleo de Venezuela, que antes iba para China, que no se va a quedar parada, e ahora va para Estados Unidos. Ben, eu gustaríame falar, por exemplo, do que decía Diego de que o que pode ser unha operación non moi calculada, non? Eu penso que é unha operación calculadísima que non foi meditada do día para a noite, que non é que un día Trump se levantase con ganas de invadir un estado. Penso que foi unha preparación que ten que ser preparada durante tempo, ten que ser non avalada polo dereito internacional, senón en principio excusada por acusalo de narcotraficante, por bombardear as lanchas de narcotráfico ou de inmigrantes, como decía Diego, que iban hacia México, creo, e o que pois a excusa perfecta que en un principio ponían Trump como pretexto para invadir un estado, e que finalmente non se molesta nin poñer en poñer ningunha excusa, que o xa di directamente que a dictadura a chegada dunhas eleccións democráticas se fará no tempo que el diga que sexa preciso, e que o que el busca é o petróleo, a materia prima que produce Venezuela para o seu aproveitamento, para enriquecerse el mesmo, para avalar unha economía que está máis que nunca dominada pola forza, polos países que son máis fortes, pola loita entre estes poderes que uns cuns pretextos e outros con outros van repartíndose os territorios aproveitándose acabas de decir repartíndose, porque non te parece raro que ata ahora non protestaran nin Putin nin China, nin Rusia nin China, que son, digamos, os outros actores, todo o mundo di, que pasa, que non protestaron? Normal, porque así Rusia ten excusa con Ucrania, porque di, se vos anexionais Venezuela, como quen di, pois nós podemos facer o mismo con Ucrania. E China dirá con igual tamén, pensará o mesmo. Eso a onde quería chegar, non? O principio, pareceme o principio de unha loita de poderes estritamente pola forza. Ao principio, como decía Diego, pois empezamos falando, ou como decía Fran, empezamos falando de Venezuela e do que é un acto de forza, de invasión de un país. E vemos que o mundo, ao final, estáse a repartir entre poderes económicos, que poden ser Rusia, China e Estados Unidos. Entre eles repártense a riqueza do mundo según as súas propias necesidades e según pois cálculos perfectamente planificados que eles teñen para facerse un reparto do mundo. Sí, e ademais eu quería añadir que faltan as súas propias palabras, porque
Por exemplo, ahora Trump quere tamén anexionarse Groenlandia, cando Groenlandia é un territorio que pertence á OTAN, que foi creada por Estados Unidos. O sea, e que como te vas a anexionar un territorio que en teoría dun aliado teu, un aliado teu. Pois pola forza. Pola forza. Si, era eso que quería dicir. Eu sigo pensando, o sea, con relación ao que di Diego, non? Unha cousa que me gustaría subrayar do tema que hoxe nos toca falar, pois é a fragilidade que temos nas democracias europeas, que parece que estamos asistindo a vivir a vida dentro dunha cúpula de cristal que nos protexe dos males de outros países, por non afectarnos directamente, pois estamos tranquilos, non nos mobilizamos, non buscamos alternativas, non nos vemos afectados por unha serie de circunstancias. Bueno, perdón, Carliños, tineche que decir que hai xente que se manifesta. Por exemplo, unha persoa que é de profesión, é un torero, que non vou decir o nome, que si se manifestou dicindo que a España lle debían de facer o mismo. O sea, ao señor Sánchez que o debían de facer o mismo que fixeron co señor Maduro. Co cal me parece indignante, porque ainda por encima de ser unha persoa que mata animais, que eu son antitaurina, o sinto moito, a min que os animais que os maltraten... Perdona que te moleste un momento, aquí chaman ya Festa Nacional. Bueno, sí, o que seña, pero bueno, eu estou en contra, non sei como unha persona dese nivel mediático que repercute o que se di a moitas persoas, e que entre eles a xuventude que é máis vulnerable na maneira de pensar, xa que hoxendía ademais se deixan levar moito polos partidos como Vox ou o que seña, Ou non? as redes sociales. As redes sociales, gracias Lidia. Me parece indignante a postura desta persoa, debían non sei, bueno, non me gusta tampouco decir que debían de castigar. Vamos a decir que hai que regular ese tipo de intervencións porque, lógicamente, pero bueno, sin cercenar a liberdade de expresión, que todo mundo ten dereito a ela, sí. Pero sí que é certo que as redes sociais últimamente pues teñen son un caldo de cultivo moi bo para o anonimato. Calquera se cree con opcións e con dereito a opinar, que todo mundo temos dereito a opinar, pero claro, según que opinións teñan, porque hai opinións incendiarias, non? Claro. Que poden lesionar de dereitos. Ese é o límite, pero bueno, eso sería cuestión de outra tertulia, vamos a centrarnos. Vamos, decíades vos, o tema está en que se está empleando a forza, de que se entreou nun país, como decía ahora, neste caso a Anabela, ¿no? que se quería facer por unhas persoas tamén en España, se entrou en Venezuela, e eu os deixo aí o tema. Decía antes Diego, ahora Trump fala de Irán, Trump fala de Groenlandia, é dicir, pode que non se quede aí a cuestión. Sí, Lidia. A mí lo que me pareció raro es que los aviones que iban para coger a Maduro pudieron entrar en el país, pero cuando llegaron a la casa, los que protegieron a Maduro bombardearon, pero los demás no. Y mataron claramente a los que estaban protegiendo a Maduro. A operación, como decía Carlos, estaba perfectamente establecida e organizada. Eu que penso que Trump é un home que de pensamentos autoritarios e sobre todo que vive non nestes séculos, senón noutros pasados. Digo porque quere aplicar para Estados Unidos o que dicía Roosevelt, no corolario do Roosevelt, América para os americanos. Quere que América, que el chama o hemisferio occidental do planeta, sexa prácticamente como era fai uns
uns séculos, o patio de recreo de Estados Unidos. Pero non vos parece que se está a recuperar, e antes o insinuabas ti, tamén creo que Carlos, ese uso da forza, e agora que acabas de mencionar, tío, de volver atrás, non vos parece que estamos nunha situación moi parecida a de principios do século XX, antes de que comezara a Primeira Guerra Mundial? Non falo dunha situación prebélica, pero sí de países potencias que o que buscaban era expansionarse. Sí, porque había dúas alianzas en Europa, claro, cando foi o detonante co asesinato do archiduque de Austria, pois os que estaban a favor declaranlle a guerra a uns países, a outros, a Triple Entente, a Triple Alianza, e aí empezou todo. E non aprendemos de historia, porque antes eran por países. Ahora son países aislados os que agreden a outros, pero segue sendo o mismo, a lei do máis forte. É dicir, nos é como que é como que fixo Israel con Gaza. É dicir, na Segunda Guerra Mundial mataron a 6 millóns de xudíos os alemáns, en Gaza, e os israelíes prácticamente esquilmaron a población palestina. Por eso vos non decía aprendemos dos erros do pasado. Pero por eso vos decía eu que non vos parece que se volve un poquinho pasado, é dicir, tiñamos no século XX, sobre todo no final, como gañado unha especie o conquistado avances pola paz, e agora se volve esa situación anterior, pero non sei que vos parece a vos, eso quero que o debatides vos. Non vos parece que eso está como pactado? En vez de haber risco de guerra, eu penso que non hai risco de guerra mundial, porque as grandes potencias se van a repartir cada un no seu ámbito, e parece que lle deixan facer a uns mentres os outros lles deixen a eles facer no seu propio dominio, non? É dicir, falo de Israel con Gaza, Estados Unidos con todo o que quere facer agora, Rusia con Ucrania, China con Taiwán, o mellor. Que vos parece? Eu penso que como os países dos que estás falando teñen armas atómicas, a ningún lles interesa lanzar a primeira, porque sería o fin da humanidade, porque o que non morrera pola destrucción morrería pola radiación. Pois, mentras sexa armas atómicas, vai ser como unha especie de guerra fría, como a que había antes, porque os países vanse mirar con moito esguello, e van mirar o que fai o outro, e dependendo do que faiga o outro van a actuar en consecuencia. A min pareceme que o que quería decir antes, que estamos en Europa vivindo dentro dunha cúpula na que nos favorece entre comillas o funcionamento dun determinado sistema que pode ser o democrático. Non nos vemos afectados directamente por esta loita de forzas que estamos a ver nos países dos que falábamos, non? De Estados Unidos, de Rusia, de China. Esta loita va avalada polo incremento da industria armamentística e polo desenrolo de industrias que favorecen o enriquecimento de determinados países para poder ser levadas a cabo. O tema é tamén que, por exemplo, os materiais que necesitan para a fabricación desas armas están tamén repartidos entre eses poderes políticos, non? Por exemplo, China ten as terras raras, estas das que tanto se fala, que son necesarias para a construción de armamento. Estados Unidos está a construir as armas. Estados Unidos vende as armas a Europa.
Europa entra en un xogo do que co tempo será moi difícil salir. Como decía Diego, falábamos da Primeira Guerra Mundial, da Segunda Guerra Mundial, e do que significa o non aprender da nosa historia e o non ter en conta que o ser humano necesita unha serie de valores personais, de situacións e de espacios para desenvolver a súa vida que non son a guerra, nen son o conflicto continuo, nen son o enfrentamento por a lei do máis forte. Son a defensa da solidaridade, dos dereitos do ser humano nas distintas formas en que as democracias promoven esa defensa desos dereitos, que non estamos ainda en un perigo de guerra, pero a min sí que dame a sensación, polo que falabades antes, de que eso está moi lonxe. Pero esa lesanía eu non a vexo tan lesana. Vexoa como algo que en un momento dado pode afectarnos directamente a nosotros. Está latente, non? Latente sería a palabra, non? Pois exactamente, é latente, e que si Estados Unidos ou calquera forza das que falaba antes pode saltarse a toreira todos os acordos internacionais que poden mediar para a defensa dunha paz, dunha serie de democracias e dunha sociedade máis xusta e máis capacitada para o que eu chamo o desenvolvemento do ser humano e das súas vidas e do seu día a día en paz, pois se non paramos un momento a pensar moito o que significa a invasión dun país, o feito de que ese país non teña ningunha excusa para decir que o que busca non é a democracia dese país, senón o enriquecemento persoal, pois que outro país como Rusia invada Croacia e que China este esperando con moita paciencia, sabendo que ten a capacidade de enfrentarse tanto, aunque non se xa tanto agora mesmo, pero en pouco tempo, militarmente con estes países que están en conflicto, podenos meter en un embolado de moi difícil predicción e de moi difícil desenrolo, o sea, de moi fácil desenrolo. O que a obriga que propón a OTAN de inversión en armamento, o promover unha industria que por algún método terá que atopar unha salida para seguir funcionando. A necesidade das economías mundiais de estar avaladas por unha serie de industrias e por unha serie de mecanismos que as avalen materialmente para seguir funcionando se queren poder seguir producindo e seguir mantendo esas democracias. Eu quería añadir que di o meu compañeiro que Europa vive como nunha cúpula, como que non lle afecta directamente a problemática que surxiu, pero eu quería dicir que Estados Unidos, cando se reuniu con von der Leyen, a presidenta da Comunidade Europea, obrigoulles a gastar o 5% do presupuesto en armamento. España dicía España gasta el 2% y dijo que de ahí no pasaba. Pero aunque sea el 5 o el 2% del presupuesto de un país son miles y miles de millones de euros que
que van solo destinados para destruir, porque son para construir armas, aviones, fragatas, y como dice aquel, si quieres la paz, prepárate para la guerra. Eles din que son para defenderse. Sí, pero din que son para defenderse, sí, pero a ver, defenderse de quen? Se ti non tes inimigos, e ti actúas como un país normal, non tes por que ter medo de ninguén. Bueno, xa ves que sí, xa ves sí, que sí. Sí, pero daí a importancia dos pactos internacionais de respeto e de convivencia. Pero eses pactos xa existen, que vos parece? Sí, porque se existen, pero se saltan pero por la torera. Los pactos, por ejemplo, la OTAN por la torera, la ONU, Estados Unidos tiene derecho a veto, con lo cual, aunque todos los países del mundo le digan que no a Estados Unidos, como Estados Unidos tiene derecho de veto, pues ya está, se aprueba y punto. Entonces, quiero decir, lo que diga la OTAN y la ONU no pinta nada, es lo que diga Estados Unidos. Es que decía Carlos antes que en Europa vivimos como unha cúpula. Ata agora, Europa pensaba, sobre todo, sí. Tendo en conta que a maioría de Europa occidental está na OTAN, que eso, digamos, facía esa burbulla, ¿no?, que decía Carlos, na que vivían, e ahora se dan conta, porque se amenaza a Trump con anexionarse Groenlandia, está tirando contra os seus propios, en teoría, aliados. É dicir, cambia moito a faciana da situación internacional, é dicir, 3 ou 4 nacións, Estados Unidos, China e Rusia son as que agora teñen a forza, teñen a potencia nuclear, malia que haya outros países que podan ter tamén armas nucleares, pero os que teñen a potencia grande con diferencia son eses 3. Os outros 2, que son Rusia e China, non protestaron ata agora as andanzas de Trump, o cal a min me fai sospeitar que van facer tamén das súas. Non, que simplemente está pactado, que xa falaron entre eles, eu me movo aquí, te permito a ti que te movas polo teu lado, non? Sí, por ejemplo, Rusia quiere Ucrania, China quiere Taiwán y bueno, Trump quiere mucho. Trump quiere todo. Decíades antes de terras raras, en Galicia tamén hai terras raras. Sí, es verdad. E cada vez se están atopando xacementos novos. A ver se acaban os estadounidenses aquí. Podría ser, o sea, eu inda que sexa dunha maneira un pouco exagerada. Eu digo de broma, pero non tanto, Pero non o malo é que pode non ser unha broma, é que pode ser algo que co tempo nunca, o sea, que a capacidade, volvo a decir o mesmo, que a capacidade do ser humano de non aprender da súa propia historia e de olvidar que ten unha serie de necesidades humanas que protexer e polas que loitar e polas que incentivar a súa propia existencia, pois acabamos pelexándonos entre nós dando salida a unha serie de industrias como é a armamentística e que non sei, quedome sin palabras cas que poder explicar o que se me pasa pola cabeza. É que non as hai, Carlos, a verdade é que non as hai. Bueno, vamos xusto de tempo, que nos quedan 2 minutiños. Anabela e Lidia, que case non falaron. E Anabela, cando falou, moi indignada, lóxicamente, por moitas cousas. Reflexión final sobre o tema. Cara onde vamos? Cara onde crees que vai a situación? Pois eu creo que isto vai de mal en peor, porque este señor quere crear un imperio para el solo, e ao final... pois como siga así vai empezar a non sei, a apropiarse de todo dunha maneira ilegal, ademais. Entonces, non sei, eu non lle vexo isto un bo futuro. Bueno, eu creo que o deixaron claro os meus compañeiros. E bueno, antes quero pedir perdón se faltei a alguén. Autoreiro. Bueno, non estou de acordo con esa persoa tampouco, desde logo. E bueno, eu que quería decir é que se debería de pensar... son persoas que son ditadoras, entonces queren facer as cosas como eles digan. Non debe ser así. Están en auge os partidos de ultradereita, son os que os avalan,
se perden as nosas democracias, perdemos dereitos, como sempre digo, perdemos os cidadáns, que somos os que menos poder temos. Temos poder, sí que o temos nas urnas, que é onde o debemos de demostrar. Por exemplo, si este señor Trump se porta mal e fai malas cosas, os estadounidenses o que teñen que facer é coller nas papeletas e votarlle non a conservación, aos conservadores, sino os demócratas. Pero sabes que o relixeron e agora van cambiar a lei para que poda seguir, porque tiña un límite de 2 legislaturas. Sí, por eso, pero a ver si pasado esta ola deste señor entran analizan as cousas. Eso depende dos votantes, Anabela. Claro, pero eu o que quero facer ver é que non caigan nese erro. Bueno, sí, pero aún temos que aguantar a Trump, porque yo vi en internet que hasta 2028 non hai elecciones en Estados Unidos. Claro, sí, pero despois, o peor é despois. Nada, pecho o programa porque se nos vai de tempo, pero gracias, bueno, Fran. Oye, moi interesante, moi inquietante o tema que hoxe tratamos, porque estamos asistindo ao cambio da orde mundial e non sabemos cara onde nos vai levar. Mira que se despois Trump acaba invadindo en Galicia para levarse as terras raras todas, as patacas, e nos leva aos centolos, os percebes tamén. Ou a compra, como fixo con Florida. Bueno, cala. Moi inquietante a tertulia de hoxe. Anabela, Lidia, Diego, Carlos e Chema, que sempre está aí a voz en off, que está sempre a súa presencia. Moitísimas grazas por confiar de novo en Radio Culleredo e un ano máis estar aquí falando, que é o que temos que falar entre todos, falar e non pelexar, falar. Grazas. Grazas a ti, Fran.